Sabes, cando coñeces unha persoa, se produce esa conexión, e a persoa devólveche unha imaxe de ti que che encanta, non? E falo de calquera relación, non de parellas, porque eu son moi fan das historias de amizade, e teño unha na miña traxectoria vital, que é a da miña amiga Natalia de Betanzos, que sempre o dicimos así, foi amizade a primeira vista. Foi como cando coñeces a alguén e tes como a mesma tara, non? Que nin sequera se... non vale nin para contar, porque se a contas, precisamente foi unha conexión tan especial que só a nós nos fai gracia, e iso é bonitísimo. Daquela, eu son moi fan das historias de amizade. E teño algunhas moi boas, pero é certo que a de Natalia, eu nunca tive unha historia de amor potente. A pesar de que estive casada e todo, non? Que poidas contar, pois foi bonito, pasou isto. Non sei se porque remataron, ou por como remataron, non? Porque isto é moi importante. O final dun libro significa o libro inteiro. Pero, este sería outro tema. Pero para explicar o de que unha persoa devólveche unha imaxe túa que che encanta. Vale, pois eu dei-me conta que dentro deste capitalismo emocional hai xente que está che devolvendo unha imaxe túa que ao mellor nin é real, vale? Que é como algo que eles están habituados a facer. É unha dinámica. Enténdese, eu non o sei, porque eu non o vivo así. Isto é unha interpretación miña. Entendo que a outra persoa entra nun xogo. Eu teño por aí un vídeo onde eu digo, eu non sei xogar, eu sei vivir. E isto é moi real. Por iso, a veces, chego a avergonzarme de cousas que eu vivín dunha forma verdadeira e non o eran. Vale. Ese capitalismo emocional, a persoa está dando para recibir, e cando recibe, dá e tal. Vale. Pois hai persoas, eu son unha, que isto que nos mandamos, e Natalia tamén esta persoa, que lo digo eu, porque é unha tipa, vamos, debería coñecer todo o mundo, a Natalia, vivímolo como esta persoa veme. Esta persoa veme, esta persoa está entendendo a miña complexidade, as miñas taras, o meu humor, a veces rebuscado, absurdo, o que sexa, non? E isto é super bonita, a sensación de, hai unha persoa que me está vendo e gústolle. Porque eu que son esta persoa que a veces poño aí nas redes, eu son maravillosa, eu son así, non? Que é, como dixo, o meu diálogo interno-externo, é dicir, é interno, e logo fago este autorrecoñecemento, sí? E é moi difícil, non é fácil encontrar unha persoa que te vexa, que sexa quen de verte, non? De entender e de gostar diso, e transmitircho. É bonitísimo, porque a min non me joder, o amor é unha cousa bonitísima. O amor en todas as formas, a amizade tamén. Pois eu caí na conta disto. É capitalismo emocional. E despois, claro, hai un momento, por iso eu digo, por exemplo, a miña historia con Natalia, que me parece super valiosa, así, e hai outras veces nas que te deches conta que a persoa nin te viu, nin te comprendiu, nin lle importaches, porque xa non lle importaches porque estaba xogando esta dinámica da sociedade líquida, do capitalismo emocional, desde ese narcisismo cultural. Eu xa creo que isto son así como os 3 pilares das relacións interpersoais, non doxe, pois ao mellor de principios do século XX para aquí, non? Nunha especie de decadencia nesa sociedade do benestar que nos anima a ser, pois, escravas, individualistas, que isto fai-nos productivas, isto que dixo sempre, que isto dixo eu, pero eu lino por aí.
a filósofos é así. Non é que estou dicindo unha cousa que eu vin algo que non se viu. E caín na conta disto. E aí, cando eu digo honrar a túa existencia, teño outra cousa que é honrar a persoa que ti creches que vían. Aínda que non a viran. E isto é moi duro, porque precisamente eso é que despois miras para atrás e dis, Dios mío, Patiño, pero que inxenua és, se esta persoa nin lle importabas, nin nada, e ti ao mellor, importábache moitísimo, claro que te sintes ridícula, e claro que sintes vergonza, desa Patiño aí, non, pois, teño máis vídeos por aí, amosándose auténtica, é que hai unha cousa que é, hai unha falsidade en todo iso, é tan superficial, é tan capitalismo, é tan eu doume e parece que chegan á casa e fanche a conta na man e din, se quedei a pré e tiro un pouco máis. Agora, se nun momento sinto que perdín, eu que traballei con fondos de inversión, vou cambiar de fondo de inversión. Sempre usando o capitalismo para entenderse. Daquela, eu creo en honrar esa persoa que ti creches que viron, incluso desde un egoísmo san, usar esa imaxe que che devolvían de ti para formarte. Sería un ego san, non? O ego depende do que nos chega de fora, non? E, de feito, aliméntase da validación externa. Cando ti crees que alguén realmente te está vendo e ti celebras isto como positivo, non estás aproveitándote, nese capitalismo emocional, desa validación externa. Senón que celebras ter alguén que te ve, que te valora, pero sen necesitalo. Isto sería o vínculo san, e isto sería desde o amor propio. Daquela, podería servir, se imos formar o noso ego co que nos chega de fora, que alguén, todo aquilo que che dou, ti uses para tentar ser esa persoa que a ti che gustaba. A ti gustábache esa imaxe que a outra persoa che devolvía de ti, daquela. Cando caes en estas merdas, eu creo que falas con xente, todo o mundo cae en relacións que ao final non eran nada, eran utilitarias, en vez de arrolarte aí en tu mierda, non me quixeron, pobre de min, que, por suposto, vas pasar por aí, non? Usar iso para dicir, hostia, pero eu, en certo modo, son esa persoa. Porque moitas das cousas que estaba loubando, aínda que fose para me usar e para xogar, eran reais. Nacían de cousas que eu facía, de cousas que eu dicía. E daquela, empezar a mirar, en vez de arrolarte na merda, mirar esa persoa que ti eras e dicir, eu quero ser esa persoa. Eso forma parte do honrar a túa existencia, que pasa por honrarte ti. Iso é amor propio. Daquela, eu teño un diálogo interno e a veces escribo estes diálogos internos, non? E porque todo isto toca a autoestima, faite cuestionarte, pásalo mal. Vale, que non é que estou dicindo aquí, pois xa está. Non vai así. E a veces escribo todo isto e logo penso, non? En momentos collo o meu diálogo interno, eu que paso moito tempo soa, falo para min, non? E dígome cousas como, a verdade é que te rexeitou, e non che quería ben, e non lle importabas nada. E, hostia, tía, Patiño, sentícheste unha merda e máis despreciada. Pero o que molabas ti, Patiño, o que ti molabas querendolle a esa persoa, preocupándote dela,
anda que non molaba ter unha amiga como a ti. Este diálogo interno de reforzo desa persoa que ti és quen de ser, porque ao mellor fóchelo nese vínculo, nesa amizade, nese... Sí, ti és esa persoa. É dicir, hostia, pero ti molas patiño, tía, ou seja, xa está. Esta persoa, en realidade, non te soubo ver, pero, cona, abriuche aí un camiño, mírate ti. Honras a persoa que foi ferida, pero que era verdadeira e auténtica, e formas... A ver, é que é crecemento persoal puro e duro. É un traballo de autoestima, que tanto se fala dela, non? De ter unha boa autoestima, de amor propio, de priorizarte, de poñerte ti diante, non? A min agora esta persoa fixome mal, a min rexeitaronme ou quedei excluída, a veces pois, en grupos dos que facías parte, quedei excluída e tal. E a min isto dóeme. Pero, entón, esa autocompaixón de dicir, pero eu molaba, que ben o pasábamos, incluso o amor, non? Que é algo que eu sempre digo, o amor está en ti. A persoa fixo merda de ti, ese grupo deixoute fora todo o que ti queiras. Pero todo iso que ti sentías por esas persoas é teu. Non é que marcharon e o levaron. Nin iso desapareciu. E honrar todo iso. Sí. Isto é... Eu penso moito niso e traballo moito ese diálogo interno. Eu recomendo a todo o mundo, sexa, pero créate un puto diálogo interno. Eso sí, se é verdadeira, se é auténtica, amósate. E despois, cando te sintas isto que eu digo cunha honestidade, e gústame dicilo, porque a xente costalle nomear isto, que te avergonzas de ti. Que igual non queres ver a persoa porque ao mellor topar a persoa de frente, non? Entre tanto, isto ainda che doe. Conéctate coa vergonza de ti mesma. De repente ves esa persoa e ti sintes que nese desprezo ou neso que che fixeron, que eres, é dicir, cando te cruzas e te topas con esa persoa, eres a patiño ferida que se avergonza de sí. Porque di, Dios mío, como fun tan inxenua? Por que confiei? Por que creín nesta persoa? Como creín toda esa mierda de mentiras que me contaba? Nomear isto é moi doloroso cando che pasa. Pero tes que nomealo. E padecelo. E hasta agocharte. O que digo eu, a veces estes loitos requiren de certo isolamento e a veces de condicionar, non? As túas rutinas, porque esta é unha amiga que ti víala sempre no mesmo bar. Pois ao mellor require deixar de ir a ese bar un tempo. E isto non é ningún tipo de inmadurez, nin é darlle importancia á persoa que che fixo mal. Isto é protexerte ti. Isto é dignidade, e é dignidade emocional. É valorar o que ti sintes, poñerte por riba de, por diante de, sen provocar, sen facer mal, senón protexéndote. Isto sería, para min, na miña opinión, un egoísmo san. E non me importa condicionar agora temporalmente isto, porque estou sanando e non quero sentir máis dor da que xa sinto. Non quero rañar eu aí nunha frida que está aberta. E esta idea de que todo isto é inmaduro é unha idea moi inmadura. É unha idea moi inmadura, porque iso precisamente require de evadirse, desa evasión de ti, de conectar co que ti sintes. É a miña opinión, é o meu consello. Hai que ter
conversas difíciles con unha mesma. E cas outras persoas tamén, pero a veces non están dispostas.